toda a vida, de rapaciño, o mar encantou, toda a vida o mar para min era o mar. Tanto é así que non iba á escola, iba á playa, en vez de mandar para a escola, iba para a playa, para os barcos, cos barcos. Non sei, pero, bueno, 14 anos roleime nun barco xa, pensei que o mar, bueno, iban chalupas, tiñan na casa, tiñan os barcos de vela, tiñan os botes, pero... Pois marchou meu pai para Argentina, aquí houve uns anos que non había sardiña, digo, ser os anos 50, máis ou menos, porque a pesca se basaba toda na sardiña, esta zona, tanto en Muros como se va na sardiña das fábricas que había de dos cataláns, para surtir as fábricas. E prácticamente sardiñeiro, case todas as aldeas era mixta, ou iban a sardiña no verano e no inverno dedicaban a labranza ou outros oficios. Hombre, era duro, porque era unha miseria, antigamente, non había medios, non había aparellos, non había nairo, non había nada. Non había material para ser un estrobo. E cando viña un barco, os compañeros viñan da Ribada a Finisterre, con mal tempo, con tal, eran barcos vellos, a vapor, e iban ali para darlle, coño, lle dabas unhas langostas ou lle dabas unhas merlusas, porque tinha un trozo de estacha podre, porque aqueles eran as tachas dos mercantes eran de fibra natural, pero eran de algodón fortes, entón lle daban un trozo de tacha que non lle valía para nada, lle dabas unha langosta ou un badexo que fora unha merluza, e viñas para casa con unha repa así, viñas rico, pedías trobos para un ano. Pois eu fui para a Marina, ali estudei náutico, tuve a suerte de ali, durante 2 anos na Marina, pois foi unha academia, ali en Ferrol moi buena, Jorge Juan, había uns profesores moi buenos, que quería moito, tiña moito interés, estudei case ano e medio estudando náutica, fui onde poder fazer moitos planos e moitas cousas por ali. Pasa que eu non tiña base, que eu mandaba a escola a miña nai, pero para a escola nada. Eu metido na cabeza, eu para ser pescador, queria ser pescador. Un peixe non va a preguntarse en matemática ni geometría, vai ser pescador. Nada, depois vim para a Marina, comprei un barquiño, tuve 4 barcos, que eu tuve un pequeniño, depois máis grande, dedicado a pescar toda a vida. A pesca, por general, non deixa de ser esclava, non? A pesca, pois se traballa moitas horas, a veces con mal tempo, pero os barcos son moi distintos. Antes, ibas por mar abaixo, non había forma de... Hoxe chamas un helicóptero, 10 minutos ou 20 minutos, un helicóptero, de case mal tempo. Antes nada, ibas para abaixo, adiós, moi buenas. O mar é que ten que costarche. Pois se vas ao mar por obligación para comer, pero perguntas outra... Eu fui ao mar toda a miña vida, me costaba. Eu me di, mira, vas ganar X pesetas en terra, vas ganar X pesetas no mar. Menos no mar que en terra, eu quería ir ao mar igual. Tanto así que fixen planos no mar, por onde pasaba o meu barco, sempre que son de sentido, os aparatos en marcha, eu facía planos do mar, eu teño o mar planificado. Primeiro empecé a planificalo co DECA, depois co radar, os radares xa, estaban falando do ano 80, os radar cojonudos, foron de 72 millas, tiña orilla variable, 2 orillas variables, e marcaba todos os sitios de pesca. Depois vengo o DECA, fixen plano de DECA, agora co GPS fixen plano de GPS, por GPS. Levei 40 anos buscando barcos fundidos no medio do mar, que é o que nadie, porque hoxe sabe todo o mundo o que hai, pero esos traballos antes facíase 40 anos que manda cada buscando barcos fundidos. Tuve unha suerte que tiña moitos amigos na pesca, conocín a todos, bueno, desde Burela hasta Portugal, todos os barcos de arrastre, grandes barcos de aceiro, que me iban unha porquería, e conocían a mí, tiñan telefonía, falaba con eles, e querían saber onde estaba o objeto, porque hai para separarse deles, porque un barco de arrastre vai arrastrando unhas redes con os cables enormes, e o gancho isto é un desastre, perde as redes e perde hasta o prestigio, os patrões perden o prestigio. Miles deles seguramente, pasa que non me dou tempo ainda de todos, porque eu nunca me imaginei que houbera tantos barcos fundidos no medio do mar, nunca me imaginei. Empecé a traballar e tal, e cando me encuentro, pois teño, pois claro, pasábame notas, este señor me pasábame notas para aí todo o longitud, todo, eu teño todos os traballos, todos os arrastreros de Coruña, de Vigo, todos os arrastreros, todos me pasaban notas. Teño na casa un montón de traballos, miles de barcos teño afundidos. Eu que sempre me estaba pensando, cando estaba ganando a vida arriba dun barco, sempre estaba pensando que tragedia sería, porque claro, onde estaba eu ganando a vida ali había unha tragedia, posiblemente había mortos, estaba sempre pensando cantos morirían aquí onde eu estou ganando a vida, como pensaba sempre. O mar si tamén me vayas, o mar tamén sabes hasta onde podes arriesgar. Antes os barcos eran moi malos, non había telefonías, non había barcos, motores eran motores lentos, non había, hoxe é moi distinto a pesca. Pero bueno, sabes, se eres un pouco fino, sabes hasta onde podes arriesgar, tampouco non. Se eres un suicida no mar, sabes que vas a acabar mal.